Cunche da provincia de Lugo o tempo non se mede en segundos, senón en golpes de martelo. Cada golpe conta unha historia, cada chispa ilumina un oficio que leva séculos vivo. Hai moitos anos a forza da auga ao traballo das mans converteron este val nun lugar coñecido polas súas ferramentas. Aquí ser ferreiro non era só un traballo, era unha forma de vida que pasaba de pais a fillos. Unha vez ao ano, Río Torto énchase de xente. a Feira do Ferro non é só unha celebración. É a oportunidade para ver como o pasado segue vivo. Na Feira do Ferro, os artesáns traballan e amosan no seu oficio. Como se o tempo non tuvera presa. O proceso parece sinxelo, pero necesita paciencia e experiencia. Primeiro o lume que ablanda o metal, despois o martelo que lle dá a forma. Finalmente, a auga que o fixo forte. Así naceron as fauces que fixeron o famoso Río Torto. Pero a Feira do Ferro tamén é encontro. É música, comida compartida e conversas na praza. É un día no que todo o pobo lembra de onde ven. O ferro arrefría, Pero a tradición continúa. mentres haxa alguén disposto a aprender. E alguén disposto a enseñar, o martelo en Río Torto seguirá soando.